Vamos ya co acto de clausura. A nova coa xente. Esta Asamblea Soberana decidiu como quere organizarse e cada onde quere organizarse para facer o que. Aí fora, que é onde está o noso traballo. Afortunadamente, non nos esquecemos e afortunadamente tamén escollemos ao noso portavoz nacional para que non permita no noso nome que ninguén o esqueza. Ele é a nosa voz. Con todas e todos vós, o portavoz nacional na nova, Xosé Manuel Beiras Torrado. En menudo enguedello me metedes. Por si fosen poucos os que xa teño. Amigas e amigos, compañeiros e compañeiros militantes de Anova, compañeras e compañeiros de todas as organizacións sociais, movimentos, plataformas e organizacións políticas aquí presentes e algunhas que non poden estar presentes pero que compartimos unha loita común, non? Unha loita común e unha loita que debe ser unha loita final, como di o texto da Internacional. Pois, primeiro de nada, a miña gratitude. E en nome de toda a militancia da Anova, para os convidados e convidadas, o noso saúdo máis cordial, máis fraternal, máis de irmandade e, sobre todo, máis absolutamente solidario. Especialmente, se me permitides, para os compañeros e compañeiras que comparten connosco unha arriscada, pero até agora feliz travesía, rompendo o xogo deste rexime podre no seu propio marco institucional, cando menos no marco da autonomía galega. Entón, evidentemente, estoume referindo aos compañeros e compañeiras de Esquerda Unida de Galiza e tamén porque as dimensións materiais non son óbice para que a importancia cualitativa de cada quen sexa na súa propia identidade. Os compañeros e compañeras do Espazo Ecosocialista e máis de Equo. Pero hoxe, vimos de pasar por un proceso asamblear moi longo, moi intenso, moi demorado e paso a paso no tempo ao longo de varios meses, mesmo con algún episodio programado que non é habitual nos procesos congresuais das organizacións políticas, como é a celebración, digamos que a mitade de camiño, pouco máis ou menos, dun plenario simplesmente deliberativo que tiña que valer mesmamente para que sin a presión de si se vai votar e quen vota e que votamos o que escollemos, a deliberación e a troca de posturas, a dialéctica no sentido máis propio da palabra e tamén no seu sentido máis dialóxico do diálogo, permitise decantar unha serie de cosas e clarificar como se fose aquilo que os revolucionarios portugueses do 25 de abril facían por todo o país adiante, que eran denominadas as sesións de esclarecemento, verdad? Bueno, pois en todo este proceso, eu coido que a primeira cuestión que logramos
foi que non houvese absolutamente ningunha laña, ningunha fisgua, ningunha posibilidade de dúbida de que o proceso foi tan absolutamente aberto, a capacidade e a liberdade de expresión, de tomas de decisión na base, de promoción e catapultar hasta estes últimos mesmos plenarios as súas opcións, as súas obxeccións, os seus reparos, as súas rectificacións ao proceso de elaboración dos textos hoxe aprobados, foi tan libérrima que incluso, evidentemente, xa vestedes que isto non houve ningún tipo de peneira a nivel comarcal. Aquí chegaron todas as emendas, algunhas, xa sabemos, sempre pasa igual, todos temos un certo ego e sempre hai algúns que en maior ou menor medida, todos nós en algún maior medida, pois tendemos a considerar que aquilo que elaboramos é o máis importante ou ten unha importancia tan grande que non se pode deixar de lado. Pero iso é precisamente unha característica do que eu recordaredes que dixen como diagnose e prognose ao remate da sesión da Asamblea Constituinte do Catastro de Xullo do ano pasado. Cando toda a tensión que houbera, as crispacións incluso, pois deran lugar a que se puidese pensar que nacíamos dunha maneira un pouco convulsa. Eu dixera vos, e sigo a repetilo, acabábamos naquel momento de poñer a funcionar unha escola. Si queremos que haxa unha nova cultura política, si queremos efectivamente que sexan os cidadáns, os protagonismos, os protagonistas mesmos e directos da propia construcción do proxecto estratégico deste pobo, das súas clases populares, da cidadanía do común e da maioría social, que sexan os cidadáns os protagonistas e que non simplemente sexan aqueles os que se lle di se lles parece ben ou mal o que se elabora dende gabinetes. Evidentemente, ese é un proceso que dá lugar a unha enorme heterosinidade e diversidade que evidentemente ten que pasar por fases convulsas. E iso significa un proceso de aprendizaxe. O proceso de aprendizaxe colectiva, que é o único que pode desembocar precisamente na síntese artellada de todas as distintas lecturas da realidade social, da súa problemática, das visións de cada clase social, dos seus propios intereses, das propias formulacións ideolóxicas, das súas convicción, de cada fracción de clase, de cada grupo, e mesmo de cada grupo organizado preexistente que aposta, como apostaron varios neste proceso, por integrarse nunha organización asamblearia construída de baixo arriba, e, evidentemente, de afiliación individual e absoluta e libérrima decisión en cada momento de cada un dos militantes. E, polo tanto, eu quero agradecer a toda a militancia o esforzo que leva feito dende o 14 de xullo até hoxe mesmo por continuar a levar avante ese proceso de aprendizaxe, ese proceso de inculturación nunha nova cultura política. E a nova cultura política significa que non pode ser un comenzo a partir de cero, nin un facer un borrón e conta nova da cultura pasada, senón que tes que ser un encontro, unha confluencia como fluvial de culturas políticas, unha que está no manantío xurdindo, pero que ven por outra canle a cultura do pasado, pero que é unha cultura que temos que ter en conta. Non se pode crear unha nova cultura política sin incorporarmos todo o patrimonio e toda a avenza de cultura no sentido da teoría, pero no sentido da praxe, da práctica, que representan por unha banda dende hai máis de século e medio as loitas de clase, especialmente as loitas obreiras e as loitas do campesiñado, as revolucións obreiras para as revolucións campesiñas, a empezar pola mexicana, por exemplo, as loitas de autoliberación dos povos que estaban expoliados e sometidos á opresión colonial contra as metrópolis, e as loitas polos dereitos civis que reformularon a configuración da cidadanía nas sociedades contemporáneas a partir, sobre todo, dos anos 60, as loitas dos negros americanos contra o racismo, as loitas das mulleres por igualdade, as loitas por igualdade de xénero, as loitas contra a discriminación lingüística e contra a discriminación cultural, as loitas por os dereitos civis que temos que seguir a defendernos, porque pretendo esmagalos
Esos bárbaros que están no poder, esa especie de delincuentes, antidemócratas, que configuran o novo rostro do fascismo na actualidade. E en ese proceso eu teño que agradecer moi cordialmente e moi en concreto, referíndome agora xa ao que este proceso de asamblea, ao traballo abnegado e a paciencia e a templanza, para empezar, dos membros da mesa, que onte, sobre todo, aturaron situacións moi fastidiadas. Pero tamén a todos os compañeros e compañeras que traballaron na organización logística, sin a cal isto non podría ocorrer. Empezando polo Sardiña, que foi capaz de traballar no plano informático para que pudiese facer, por exemplo, unha votación tan complexa como sempre a das listas abertas, con unha celeridade que é moi superior ao que ocurriu ano pasado. Pero tamén aos mozos e as mozas, porque primordialmente eran mozos e mozas, que asumiron ese traballo, para min sería imposible realizar, de recontar os votos visualmente, que hai que ter aguante para estar horas e horas facendo isto, porque é moi fácil votar discursos como fago eu agora, pero o difícil non é votar discursos, porque ademais cando a xente xa está convencida, pois aínda que disparates vanse dicir que moi bien, que non penso que poda ser o meu caso, porque entón estaría aviado conmigo mesmo. Pero tamén quero hoxe expresar a miña gratitude a un sector, digamos, a un conxunto determinado. Vou decir, no mes de agosto deste ano cumpliránse nada menos que 50 anos, medio século da Constitución formal nun despacho de abogados da Coruña, concretamente de Sebastián Martínez Risco, por un grupo de mozos, fundamentalmente galegos, de mozos fundamentalmente, digo, algún senior, e coa presencia de compañeros catalanes nacionalistas e socialistas do Partido Socialista Galego. E casi simultaneamente, pois tamén se procede á fundación da Unión do Pobo Galego. E aí comeza un novo ciclo histórico da nosa nación. Comeza o ciclo histórico onde as xeracións que non padeceran sendo adultas nin siquiera sendo mozas ou adolescentes ou Atila en Galiza, porque eu resisto a chamarlle guerra civil, en todo caso a guerra de España, a sublevación militar fascista do 36, pois decidiron que non abondaba a con facer un traballo de creación de conciencia da identidade cultural propia, etcétera, etcétera, sino que cumpría entrar en batalla no plano da loita política contra o fascismo franquista en clave de esquerda e en clave da nación galega e do pobo galego. E hai aquí moitos superviventes daquela, algúns que os vexo aquí, algúnas tamén. E toda esa xeración, a eses compañeros e compañeiras que dende aquela e xeracións subseguintes que en diante son veteranos e veteranas militantes do nacionalismo, é de lei que todos e todas, e a empezar pola xente máis moza, que con toda a legitimidade tantas veces critica a bella cultura dos vellos gateiros como a min, que se lle rinda homenaxe, porque nunca
se pasaron a fronteira como tanta outra xente que se pasou o PSOE, o PP, a palanganear ou a convertirse en colaboracionista ou disfrazarse de lagarterana ou estar en institucións moi, de moita zona, sexa Real Academia Galega, sexa, pa, como se chama, Consello da Cultura Galega e cousas en vinagre, onde algúns, dende logo, viven máis de Galiza que para Galiza. E esta xente nunca... E aí están. E aí é onde se pode realizar precisamente esa ósmose entre a cultura que nunca renegou, que ten os vicios, que ten as deformacións, que ten os tics, que ten os hábitos, da maneira en que nós, as xeracións da miña e outras seguintes, fomos introducidos na práctica política, nas nosas, das formas de militancia, das formas de entender o que era a obediencia ou o que era a disciplina, etc., etc., pois a confluencia de todo o que se pode aportar do que antes decía as tres grandes correntes históricas dentro da matriz que constitúe unha realidade e non virtual, que é iso que se chama Galiza, Galiza como país, como ecosistema, como povo, como nación, como sociedade, como cultura e como suxeto político representamos. A confluencia de iso co novo ciclo político, coa cultura que procede da xente que nunca quixo participar en militancia organizada de partidos porque estaban podres, porque os partidos aparecían como simplemente aparatos e a veces perdese de vista que unha organización política, para empezar, é un colectivo mellor de milleiros de xente de cidadanes do común que apostan por iso e que aínda creen que poden ir por aí. E unha cousa é iso, e outras son as cúpulas e os aparatos. E a confluencia da xente que estaba decepcionada diso, a xente que procede aos momentos de rebeldía e aos aportes fundamentales que proceden de todos os procesos altermundistas e, sobre todo, antisistémicos da constitución das redes, creación das redes de movimentos sociais, das redes mundiais, como a propia rede na que nós estamos tamén participando indirectamente, e eu estive máis directamente nunha etapa anterior, como é a Rede Mundial dos Dereitos Colectivos dos Povos, nacida da Consello da Conferencia de Nacións sin Estado de Europa, e onde ademais xa se integraron os curdos, os saharauis, e os palestinos, e os amazigs, e despois toda a rede dos movimentos de povos orixinarios, como eles queren que se chamen, dos movimentos chamados indixenistas da América Latina, dende Guatemala, os mayas, até os mapuches do Cono Sur, tanto na banda argentina como na chilena dos Andes. E iso é o que temos entre mans. E iso que nos ten que dar a capacidade de visión desde unha certa distancia de realmente que non somos como un crisol en pequeniño neste Lilliput que a nivel do planeta é a nación galega, pero que é moi pequeno, pero si somos inteligentes, capaces de amarrar a un xigante para eles como era Gulliver, con alfinetes e fíos, da mesma maneira que iso que se di que un mosquito non pode nada contra un elefante, pero unha nube de mosquitos pode facer tolear e acabar matando un elefante. El elefante, naturalmente, é a plutocracia, plutocracia financeira, e é o poder despótico das oligarquías veiculizada a través de institucións antidemocráticas. Pero, dito isto, para non acabar falando de que as 12 da noite, porque para vos sería unha tortura e para min unha aposta por un infarto de miocardio, tampouco é cousa de montar un numerito de beiras dese tenor, xa me chega cos que hai que montarlle no seu momento al Núñez e ao narco presidente. Quero engadir algunhas palabras sobre que, ao meu ver, resulta xa para min patente como resultados cardinais desta Asamblea. O primeiro é a convicción absolutamente mayoritaria de que a Nova está por riba de calquer
proxecto de calquer segmento de calquer grupo. Un proxecto común non pode ser un proxecto que se faga nin como cando se introducen distintos metais nun proceso de fusión para facer unha amalgama, nin tampouco pode ser un proceso que consista en que un específico proxecto logre a aquiescencia de todo o resto, nin tampouco pode ser un collage de proxectos específicos distintos simplemente xustapostos. O proxecto común é aquel que, efectivamente, a partir de distintas lecturas, sexan individuais de cada un dos individuos, sexan grupais, pero coincidindo en eixos vertebradores que marcan aos centros de gravedade, a cuestión da esquerda rupturista transformadora e a cuestión da dereitos colectivos, por tanto, dereitos da nación galega, do povo galego a súa soberanía, pois consiguen un proceso dialéctico facer a síntesis de aquelo que configura o proxecto común, e as demais cuestións son lecturas específicas que cada un pode manter, pero que non pode intentar que tamén se introduzan si a resultante do proxecto común marca o que é asumible por todos. Pero, en segundo lugar, é un proxecto estratégico. E a ver si temos moi claro todas e todas, que coido que sí, a altura de hoxe, no hora en que estou a falarvos, que o proxecto estratégico de Anova é o novo proxecto estratégico do nacionalismo galego de esquerda para o novo ciclo histórico que se está a abrir no período en que agoniza o anterior ciclo histórico, concretamente o que arrancou dese fraude que constituiu a chamada transición e a reforma política do irreformable. É un proxecto estratégico para todo un pobo. E, polo tanto, se é un proxecto estratégico, ten que ter longa duración. E, por tanto, se é un proxecto estratégico, ten que ser a matriz da que se van tirando as propostas e proxeccións de accións políticas conxunturais ou de accións políticas tácticas, tanto na acción política fundamental que ten que ser no seo da sociedade civil, canto na súa proxección nas institucións políticas existentes aínda agora, que corresponden a un rexime que temos que conseguir entre todos crevar, romper, facer reventar, porque está podre por dentro e gangrenado e non vale. Polo tanto, un proxecto rupturista. E ese proxecto rupturista, evidentemente, é un proxecto que se ten que vehiculizar onde están os motores de calquer transformación histórica. Nunca están nas institucións. Sempre están onde está a cidadanía. Nunca están nas institucións. É na cidadanía, ou seja, a cidadanía, onde se dan as dinámicas que desembocan en hexemonías que se teñen que protexer na sociedade política. Xa o dixen antes un momento, pero quero repetilo agora en presencia de todos vós. E iso significa que, polo tanto, o centro de gravedade está na sociedade civil, e que o que aquilo que facemos para proxectalo nas institucións políticas é precisamente con esa función, e temos que distinguilo moi ben. Agora ben, é necesaria unha política de alianzas, e esa política de alianzas non considero que deba ser só cinxida ás alianzas para concesos electorais. Quen puidese pensar que eu desconfiaba de posibles alianzas, de posibles procesos de conxunción fora de procesos electorais, estaría equivocado. Porque, evidentemente, únicamente con unidades de acción se traballa na sociedade civil para potenciar o motor que existe na propia sociedade civil. Por eso, a primeira alianza é con todos os sectores cidadáns que están en rebelión. A primeira alianza é cos movimentos sociais no sentido propio, non cos estaribeles ou organizacións de movimentos sociais, con movimento da sociedade. Esa primordial alianza que temos que ter. E para ese traballo,
vale y son necesarios acordos y alianzas con forzas efectivamente que sexan rupturistas. Primero, as forzas que actúan en Galicia. As forzas que se consideran galegas e de esquerda. É necesario, pero mantendo cada quen a súa identidade e o seu proxecto estratégico específico. E despois está naturalmente as proxeccións nos outros dous ámbitos nos que ineludibilmente temos que loitar, porque sería iluso quen pensase que o pobo galego, que as forzas do nacionalismo galego, no contexto actual, e tendo en conta a densidade e a potencia da toma de conciencia activa dentro da conciencia social da idea, da identidade e, polo tanto, do ideario do nacionalismo, quen pensase que o nacionalismo galego e Galiza como nación no proceso de determinación podría dar un salto cualitativo importante adiante facendo abstracción de o escenario do Estado español e do réxime español ou facendo abstracción do escenario da Unión Europea que tamén hai que reventar. Eses tres escenarios, temos que traballar nos tres e naturalmente, para empezar, hai que procurar alianzas que permitan traballar neses tres escenarios dentro da sociedade civil sin perder a identidade. E aí é onde pode xurdir a base para a súa transposición en cada momento, en cada reto en electoral a os acordos de alianzas que se chaman coalicións ou coaligacións electorais, sempre co esquema do Frente Amplo e sempre a partir, evidentemente, como é lógico, da experiencia que dunha maneira audaz e asumindo moitos riscos pois lanzamos cando a nosa proposta de Frente Amplo foi escoitada e asumida por a Esquerda Unida de Galicia e onde debo decir que a miña experiencia de traballo no grupo parlamentario as conclusións que tiro é que a capacidade de entendemento de osmose, de funcionarmos como só un grupo parlamentar, no canto de como dous subgrupos que están cohabitando, como diría o léxico francés da Quinta República, no canto de eso estáse producindo un proceso de osmosis e, se me atrevo a decirlo, sin que se sinta o mellor un pouco incómoda Yolanda, eu coido que ese proceso de traballo está conducindo a Esquerra Unida de Galiza a asumir cada vez máis claramente a nación galega e o pobo galego como espacio político da súa actuación específica libérrima. E esa matriz, por eso é unha intervención a única que tive nesta Asamblea, para tentar que houvese unha transacción entre unha enmenda e o texto oficial sobre a política de alianzas, que felizmente, efectivamente, deu lugar a unha transacción satisfactoria para as dúas partes e que, polo tanto, é síntoma, indicio e exemplo de como podemos entendernos se no diálogo non pensa ninguna das dúas ou as tres partes que ela é quen ten a razón. A clave está precisamente en que nin por activa, nin por pasiva, nin de ninguna maneira por moi deformada que resultase ser, entendamos que únicamente vale eso que se chama consenso. É que no Parlamento de Galicia, dende logo o Partido Popular entende que o consenso significa en que acatemos e asinemos por consenso o que impón unilateralmente el. Bueno, pois precisamente por eso, nesa miña posición, eu sinalaba que o importante era distinguir o que a forza política que ten un proxecto estratégico na sociedade civil de unha forza política co que estás nun traballo común, nunha acción común, moi ben, que é o precedente para poder facer outras coloracións, nese caso nas institucións, pero sempre preservando, blindando a soberanía
decisión, nunha decisión política, porque mal poderíamos defender a soberanía do povo galego se non garantísemos a soberanía nosa, que é a soberanía de todos e cada un de vos como militantes. E vou rematar, porque algúns moitos se cadra e moitas de vos, algunas destas cousas ou casi todas xa me tedes escoitado moitas veces, pero tamén quero, francamente, aproveitar a ocasión de que aquí están presentes personas que representan organizacións de outros ámbitos e que tamén teño ocasión de escoitar directamente o que eu podo expresar como portavoz de Anova e non pola miña conta. E o que me queda por decir é moi pouco. Aquí fixose mención na intervención dunha das plataformas convidadas a falar da crise de civilización. Efectivamente, estamos nunha crise sistémica e estamos nunha fase de caos sistémico a nivel do sistema mundo e dos seus recintos inferiores, Unión Europea, Estado Español, Galiza. Pero foron precisamente os movimentos dos povos orixinarios e a filosofía dos povos orixinarios latinoamericanos, os que, latinoamericanos non, americanos do sur e do centro, porque eles de latinos non teñen nada, claro, os que introduciron precisamente nos debates dos foros mundiais a noción ou tema da crise de civilizacións. Non é só unha crise de sistema, é unha crise de civilizacións. Pero nesa crise, nós temos que ser capaces de facer o que nos corresponde nesta primeira fase. E a primeira fase no que corresponde é xuntar as forzas, acumular forzas e establecer alianzas adecuadas para unha creva democrática. Unha creva democrática dentro de Galiza, onde o povo soberanamente poda decidir si quere ser un Estado independente, si quere ser un Estado en Europa, si quere unha federación, si quere unha confederación. E a creva democrática co rexime da segunda restauración borbónica. Esa restauración que arruinou a vida de tanta xente e as esperanzas. E acabou por arruinar os dereitos conquistados polos cidadáns na loita de moitos decenios e o sangue vertido por tantos mártires dende o 36, pero tamén durante o pleno franquista, hasta os fusilamentos de setembro de 1975, cando o vello Marrao estaba entubado. E esa é a condición necesaria. E se isto é así, se este é un objetivo primordial, concordaréis conmigo en que o noso traballo nas institucións, como o traballo dentro da Alternativa Galega de Esquerda no Parlamento de Galicia neste momento, o traballo que podamos facer nun Parlamento Europeo, si, cando sexen eleccións, e coa fórmula que sexa, e se chegamos ali, o traballo que se poda facer nas Cortes, que eu confío en que non teñamos que ir a eleccións ás Cortes porque reventen antes e que non cheguen ao final do mandato, a creva democrática se a foi a cidadanía non se fai mediante un proceso electoral, pois que o traballo que estamos a facer nas institucións sexamos conscientes de que estamos a facelo en defensa dos cidadáns para retroalimentar a rebelión cívica, a loita de clases, a loita polos dereitos cívicos, a loita polos ecosistemas, retroalimentar todo eso nunhas institucións que nos queremos derrubar e que a cidadanía estamos impulsando e apoiando para que dinamite por a base esas institucións. Cuidado, non nos vai a coller dentro o día que caigan, como a Sansón no conto da historia da Biblia. Por tanto, se todo isto o temos claro, que coido que sí, que nos queda agora? A traballar. A traballar, ou se queredes con máis corrección, isto sintáctica, a traballarmos,
Nanova naceu para traballar na sociedade. Levamos demasiado tempo falando de nos mesmos. Levamos demasiados meses examinándonos a nos mesmos. Levamos demasiado tempo intentando achar a perfección no deseño de documentos, de reglas de xogo. E non vai a ser que, a diferencia do que propio da xente de esquerda, de verdad, perdamos de vista que os documentos só valen se hai vontade política de aplicarlos. Por lo tanto, a traballar. E non quero, porque sería unha faltada, decirvos aquilo que dicía un ollo de vidro no conto famoso de Castelao, cando no cimiterio, dirixíndose a todos os mortos ali enterrados, dixera aquela cousa absolutamente surrealista: erguedevos, lacazáns, a terra para quen a traballa. Así que erguedevos, lacazáns, a terra para quen a traballa. A nosa terra é nosa e non de Fenosa, verdad? A nosa terra é nosa, pero só si combatemos e traballamos no medio da xente. Para eso, a Nova coa xente solidariamente. Adiante, adiante con a Nova.